nos vamos a facer o acto de descubrir a placa do sitio onde nos encontramos, en nome de Francisco Rana, Fufú, noso amigo Fufú. En principio, vai a falar o presidente da asociación de aquí, de veciños do Freixo, Manolo. A continuación, o presidente da asociación Terra de Outes, que foi quen solicitou este acto, e rematará o alcalde. Manolo. Ben querida Sara, Fran e Damián, Paco, Lucita e demais familiares. Bueno, en primer lugar, eu quixera decir que nunca pensei neste día e tampouco pensei ter que decir estas palabras que teño que decir a todos vostedes. En primer lugar, quero felicitar ao Concello, señor alcalde e demais concelleiros, que acordaron por unanimidade acceder á solicitud de Terra de Outes para facer esta digna homenaxe a Francisco Rama Vázquez, a Fufú. Eu vou ser moi breve porque a numerosa presencia de todos vostedes aquí di moito máis que calquer cousa que eu teña que contarles. En primeiro lugar, vou dicir que quizás el fora o máis sorprendido de ver tanta xente aquí, de que despertara tanta simpatía e de que se lle botara tanto de menos. Pois as boas accións que se lle podan atribuir a Fufú, el sempre as fixo caladamente, sin publicidade, sin difusión. E tampouco nunca proclamou por aí a tanta xente como axudou. E tampouco presumeu do que podía ser, do que era dunha boa persona. Eu jamás oí presumir deso. E estou seguro de que moitos nos vimos de alguma maneira axudados por el, xa que era un home ao que lle encantaba relacionarse cos seus veciños, conversar e gozar da compañía das persoas coas que se criou. Fufú era veciño de todos e tamén era amigo de moitos. Para min esas dúas circunstancias foron sempre xuntas. A verdade é que nunca falamos, ou casi nunca falamos, de como nos fixemos amigos, pero eu conocín a Fufú un día moi señalado para min, o 6 de xulio de 1996, o día que eu casei con Rita. El acercouse no convite, acercouse e felicitoume. Aí foi onde me dou o primer consello xa, díxome, era así, díxome, quero que saibas que a partir de agora debes de aprender a decir moitas veces sí, cariño. Eu quero un maestro, como sempre, Fufú era un maestro. Ese día do meu casamento foi o preludio de outros moitos en que eu pude compartir con el a amistosa intimidade do tempo libre, o intercambio de puntos de vistas, a veces perfilar ideas, compartir experiencias e incluso falar de proxectos con moita intensidade, todos estos que resultaron para mí unhas vivencias que me acompañarán sempre. Eu sei que Fufú non tiña máis, como se di, que unha cara. El era así, facendo sempre as cousas con autenticidade, non pedindo nada a cambio aos demais, vivindo libre, casi sin peso, non fluir invariable, que non facía as cousas a medias tintas. Era un home que sempre se empregaba a fondo, sabendo que daba o mellor de si mismo. Amigas e amigos, eu remato e deseo que este acto sirva como homenaxe a recordo permanente para a súa labor, para o seu entusiasmo e para o seu empeño que poñía para esta parroquia nosa de Sabardes e para o Concello de Outes. Moitas gracias. Bueno, queridos veciños de Outes do Freixo, amigos, en primeiro lugar quero agradecer ao alcalde Carlos López que me invitará a dar unhas palabras breves. Foi a instrucción que me deu, que para pouco, en este acto de colocación do nombre de Francisco Paco para os amigos. Fufú chamaba moita xente, pero os realmente amigos que éramos moitos, desde Ribeira hasta Carlota, para non ser de Paco. O seu nombre en este centro náutico, que era o seu maior motivo de orgullo.
era o broche de ouro dunha das súas maiores preocupacións. Este paseo marítimo extraordinario que dá lustre de vida, movimento, máis que ninguna outra parte do concello. Non só foi o paseo marítimo, foi a dársena, os pataláns, a lonxa, a agua, a rea de aguas, todo lle preocupaba. Os que conocestedes sabedes que se preocupaba hasta pola noite, os días, semanas, meses, en facer o mellor posible para o Freixo. Xa desde moi xoven, desde que conseguiu o campo de fútbol e poña a andar ao club de fútbol do Freixo. Hasta a súa morte. Unha morte que nos sorprendeu a todos. Unha morte dura para todos os amigos, familiares, moi dura. Ainda, hoxe, pasados meses, se nos fai difícil entender que non chego ahora mismo por ir pola porta, xa non digo saudando todo o mundo, que conocía a todos polo nome, indignado porque non invitarnos a este acto. Este acto, e todos que se fagan no futuro, está convidado desde o momento en que o seu nombre está aí. Ese nombre vai non invocar para o futuro. En ese futuro largo, donde todos nos vivamos, os nosos bichos e os nomes que aí, os recordaremos. Nada máis, moitas gracias pola vosa asistencia. Nada, máis, agora que veo o alcalde. Boas tardes. Vou poñer un papelillo pequeno, pero porque igual non... Disculpade. Non tería moito sentido, nin a ele gustaría facer aquí unha exhaustiva exposición da súa trayectoria, pero sí, ten xeito facer unha breve síntese das características da súa labor neste eido da súa vida. No ano 95, cando lle propuxen participar no proxecto político que eu coordinaba, non tardou en contestarme en sentido afirmativo, pero con unha contundencia extraordinaria. Eu participo, Crespo, na medida das miñas capacidades, pero coa condición irrenunciable de cambiar todo isto. Outras en xeral, e o Freixo en particular, teñen que ter o protagonismo que lle corresponde. Aquelas palabras non eran unha pose, era o obxectivo irrenunciable do proxecto que ele tiña na súa cabeza. Dende o principio, e dentro do grupo de goberno, pronto empezou a ser un pouco incómodo. Non había área de actuación do goberno onde o Freixo non tivera grandes necesidades: infraestructuras, servicios sociais, deportes, medio ambiente. Crespo, o Freixo e a San Cosme necesitan saneamento. É unha vergonza terse ir toda a porquería ao mar. E nós decíamos, Paco, eso costa 400 millóns de pesetas. E iso que é comparado coa riqueza dos nosos bancos marisqueiros. Vaite a Santiago, a Coruña, a Madrid, onde sea, saca os cartos de onde sexa e facendo saneamento. Despois chegou a súa teima polo porto de Freixo. Ele decía, temos un porto que non vale a pena, que non vale para nada. Non cabemos nelos do Freixo e ainda vides os de fora para facelo máis pequeno. Hai que ampliálo como sea. Xa sabedes o que veu despois. Alá xestionamos diante de portos e o que iba a ser unha pequena ampliación acabou sendo o que hoxe todos disfrutamos. Ele foi o gran protagonista dunha reunión que empezou ás 12 da mañán e acabou ás 2 da mañán, pero non daquela mañán, da noite do día seguinte.
Despois veu a longe, por certo, desa infraestructura que doulle un pequeno disgusto. El non quería que se construíra onde hoxe está. Xa tiña alternativa para o seu desexo, pero outras circunstancias impediron. Despois vieron os paseos, as pistas polideportivas, este mesmo edificio no que nos atopamos. Recordo que un día, nunha reunión dun xoves, cheguei eu coa noticia de que a Deputación da Coruña nos daba 500.000 euros para que os invertíramos en algún tipo destas infraestructuras. El levantouse rapidamente e dixo: eso vai para o Centro Social Náutico do Freixo. Non nos dou opción xa a plantear outras propostas. O tratamento dos distintos núcleos rurais da parroquia é un longo etcétera. Reivindicacións que, como xa dixen, facían de Paco un concelleiro incómodo polo seu espírito reivindicativo. Pero non se pode pensar que ese espírito remataba na súa parroquia do Freixo. Era igual de vehemente reivindicando outras actuacións: saneamentos, empedrado de San Cosme, Paseo da Ponte, centros sociais das parroquias, etc. Hai outra gran cualidade de Paco na súa aportación ao goberno de outros: a súa enorme sensibilidade para detectar as necesidades no eido social, necesidades primarias que ele definía perfectamente, establecía plans para poñerlle remedio. Ao chegar a ese punto era imparable: hai que facerlle unha casa a tal familia, hai que facerlle pagarlle os libros a tales ou cuales rapazes, hai que facerlle entrega de alimentos a outras familias. Nese eido non tiña freno. Podíamos dar calquera razón no senso de que non tiñamos dotación presupuestaria. A ele era yo mesmo: sacadio de onde sea, pero hai que facer. Non sei como, pero sempre se acababa facendo. Por último, eu quero realzar a súa lealtade. En 20 anos, e despois de moitas discusións, e mesmo cabreos serios, nunca deixou pasar máis de 12 horas en poñer fin a esa extensa situación. Antes das 10 da mañá do día seguinte, sonaba o teléfono e a súa chamada: que é, xudío, ainda che dura o cabreo donte, pois non tes ninguna razón. Chamaba para destensionar, pero sin deixar de manter a súa postura, pero sempre transmitía a seguridade de que podía contar eu e os compañeros coa súa lealtade. En 20 anos os intereses particulares nunca fixeron acto de presencia na súa acción política. A súa particular forma de pensar politicamente nunca fixo acto de presencia na súa acción política na relación con todos os veciños. Era igual que foran de dereitas, de esquerdas, nacionalistas, do que foran. Para ele eran veciños de outros e tiñan dereito ao que eles propoñían. Solo tuvo como objetivo da súa actividade política a súa primeira condición para participar naquele bonito proxecto. Crespo: eu participo, pero coa inexcusable condición de cambiar isto. A bufé que o cambiaxe para aquí. Esta placa non é un regalo, é o mínimo recordo que nos mereces. Pasa o ben por aí por donde esteas. Nós, entre todos, habemos de axudarnos a manter a alegría do teu recordo e a levar a tristeza da tua ausencia. Moitas gracias. Vamos descubrir a placa agora e despois a coral interpretaramos unha partido.
Nosa Señora do Carmen, que nos dé o vento en popa, que nos dé o vento en popa, sí. Nosa Señora do Carmen, que nos dé o vento en popa, que nos dé o vento en popa, sí. Que somos los de Marín, levamos la vela rota. Que somos los de Marín, levamos la vela rota. Levamos la vela mal. Levamos la vela rota, que no nos queda estrobo, que no nos quedan estrobos. Levamos la vela rota, que no nos quedan estrobos, que no nos quedan estrobos. Porque de tanto remare foron rompéndose todos, porque de tanto remare foron rompéndose todos. Con lo paraíso vai unha troita de vento, corre que te corre, que na poidera coller, que na poidera coller, que na poidera pillar. Polo paraíso vai unha troita de vento. Que vida máis esclaviña, a vida dos mariñeiros, a vida dos mariñeiros, sí. Que vida máis esclaviña, a